Hoxe xogamos ao tabú en galego. Comida. Animal. Comprar. O peixe? No. Supermercado? No. A carne? No. Restaurante? No. O polo? O polo? Sí. No. Das algunha pista máis? Carne. Carniceiro. No. Carnicerio. Carnicerio, no. Granja. No. Chourizos. No. Vou dar eu unha pista, porque a verdade é que está todo polo momento moi xeralizado. Mércase na chacinería dun supermercado. O pavo? No. O coello? No. A ternera? A ternera? Iso que estades dicindo, mércase en carnicería, non en chacinería. Lonchas. Como se llama? Xamón. Ben.